¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:20 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Luns 31 de xullo, mañán xa comeza agosto, perdón, e tedes que seguirnos nas redes sociais, @A Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluído xa que fan dúas persoas que aparentemente son maravillosas. Así que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. E no fondo tamén son maravillosas, que además hoxe veño positivo, hoxe veño contento, hoxe veño realizado. Que fixeches o fin? O fin de semana di unha volta. Sí. Cada das unha volta ves contento. Ah, o prato. Di unha volta á Copa. Unha volta á Copa. Estuve de festival, moi ben. Sí. A fin de semana, sí, paseino moi ben, disfruteino. Eu sei, todo ben. Non como Begoña, que seguro que traballou. Eu traballei, sí. E que tal? Tampouco era moi difícil adivinalo. Xa, no, é verdade, é verdade. Mira, a que hora entraste a traballar? Cando? O venres, por exemplo. O vía ás 10 da mañá ou así, 9:30. A que hora saliches? Ás 2. Eu estaba de festa. A que hora volviches a entrar? Bueno, mira, A que hora volviches a entrar? non me amargues os lunes. O sábado a que hora entraches, sabes? Ás 9:30, 10 tamén. Eu estaba dormindo. E despois de festa tamén. Que gracioso, Que bravo pasa, chaval, Dá gusto contigo. Non, botábamos de menos, De verdade, é un gusto ter aquí a Begoña e a Xulio, esta parella maravillosa de cociñeiros. Flipas, mira que estou. Sí, estás. Pois estou espléndido, Sí. Espléndido, de verdade. Non quererás? Non sei. A mí darme medo. Además estou moi contento porque imos cociñar un postre. Oh, eu estou feliz. Un doce, unha sobremesa. A ver, Que alegría. a ver que nos trae o queridísimo Manuel de Rianxo. Hola, buenas tardes, chamome Manuel Patiño, son profesor de Física de Solosa de Pontevedra e hoxe tocame a min propoñer un reto. Vamos a sair un pouco da zona do confort da cociña e imos a ir á pastelería. Dentro da pastelería imos a ir a unha tarta que é típica da miña zona. É a tarta San Ramón. Para elaborarla vou a dar 3 directrices: unha pasta quebrada, un recheo que leva un flan parisien ou caramelo máis frutos secos e, por último, un glaseado de chocolate. Invito-vos a facela, que gaño me quedo. Bueno, atención, Atención, porque hoxe promete moito a Voltas co Prato, porque Manuel de Rianxo é o creador dunha famosa tarta que temos en Galicia, que é a torta San Ramón. Claro, el danos unhas pequenas directrices, evidentemente, porque non nos vai dar a patente. Estaría ben que nos dera a receita completa, pero el danos unhas directrices. Gustaríame saber que ides facer vos, queridísima Bueno, Begoña. os ingredientes son espectaculares, porque caramelo, chocolate... A ver, unha galleta, unha bolacha, unha maravilla. Eu vou facer así un postre montado en copiña, con os mesmos ingredientes. E, bueno, así un ganache de chocolate, un tofe montado. A ver, e unhas noces. Tome de... Escoita, é o mellor para recuperarse do fin de semana. No, sí. A verdade é que... Pero ter boa cara, Teño boa cara porque pasei moi ben. Home, porque dormeu as súas horas, dormeu cierto. Ardel e Armiño. Bueno, de onte pa hoxe, o resto do fin de semana xa foi máis complicado. Xulio Mato. Bueno, pois eu fago unha versión menos fina ou máis cocha, como queiras. É que ti eres así tamén un pouco Por daquela eso, maneira. eu xa sabes que a min as sobremesas se me fan un poquinho costa arriba, entón eu collo esos ingredientes e simplifico un pouquiño. A miña ganache é un produto que xa ven, está nos supermercados, que leva leite, cacao, abelás e azucre. Mira. E despois utilizo máis produtos de supermercado e non fago un flan parisien con caramelo, fago outra cousa, vale? Moi sinxela, moi rica. Un flan, que dixetes? Un flan parisien. Parisien. Non viches a receta que dixo o convidado? Pois eu eso non fago. Ti non faz. Simplifico eso. Vale. Para todos os públicos, para que podas facer hasta ti. Sí. E a xente como a ti. Todos os que estabades de copas mentras Begoña traballaba. Pero que vas a facer entón? Unha Non me digas o que non torta, faz, dime o que faz. unha torta. Vale, unha torta. Unha torta moi sinxela e espero que saborosa. Bueno, pois, Espero que gañadora. señoras e señores, cociñamos algo parecido á torta San Ramón no A Voltas co Prato. Marchamos con este home, con Xulio Mato. Veña, imos alá. Ai, don Xulio Mato. Bueno, o primeiro unha masa crebada, vou facer unha masa crebada. Gústame, porque fixadevos os ingredientes todos que hai por aquí, que son maravillosos. Toma, barritas de chocolate. Toma, máis chocolate. Energéticas. Eso sí que dá enerxía, Mira, todo por aquí. Cacao, froitos secos, noces, azúcar, ovos. Isto é unha torta... No, iso é caña de aguardiente. Bueno, ten de todo. Ten
Galicia metida nunha torta tamén. Eso é. Porque Mira. leva caña de aguardiente, o resto, chocolate de aquí non é. Hermanada con París. Moi ben. Manteiga. Manteiga. 100 gramos de manteiga. Correcto. 150 de fariña. 100 gramos de manteiga, 150 de fariña. Imos anotando as cantidades, Unha pizca de sal. Vale. Vale? Botei 2 pizcas. Un día. 2 pizcas de sal. Sí. en vez de unha. Mira, 2 Vale. culleradas. 2 culleradas de sobremesa, de cacao. Porque vamos a facer unha masa crevada. Costache dicir de crevada, chocolate. verdad? Crevada, sí. Costache. Sí. El que usted A ti non. A ti sáleche sola. Crevada. Más veces. Crevada, Outra vez. crevada. Toma. Como está a masa? Crevada. Moi ben. Bueno, pues entón, mira, mesturamos todo, Mestura aí. pero mesturamos todo xa directamente ca man. Vale? Vale. E vamos collendo a manteiga. Ese coro que arranca, que dice, que dice. El que chocolate. Bate, bate. Para ti non hai luns. Begoña, non hai luns, Eu, a verdad que alucino como baila. Integro todo. Integra. Integro todo, despois fago unha masiña que vou estirar neste bloque. Eu creo que estuve ainda de festival. Sí, eu penso tamén. Sí, Creo que ainda sigo por aí. sí. Na Parece fin de que sí. semana. É unha lástima, pero sí. Sí, é unha lástima que non estés de festival. Bueno, integras todo nunha masa crevada que está collendo a cor de chocolate, non? Claro, vamos a facer con cacao, vale? Con cacao en pó. Cacao 100% natural, Cacao 100% natural. Sí, Moitas sin veces fixemos azúcar, esta sin masa. nada, Hai vale. moita xente que xa viu no programa que facemos esta masa, pois esta, Pero a facemos a única branca, diferencia pero que ahora vamos a ten, hacer eso, que ten chocolate. que ten chocolate. Máis rica. Máis rica, diferente. Máis rica non, diferente. Ai, Vale? xa veremos. Xa veremos que é o Entón, que pasa. unificamos todo. Bueno, pois deixamos aquí a Xulio Mato unificando a súa masa crevada e marchamos con Begoña Vázquez, que tiña que estar traballando ou dormindo ou non sei onde tiña que estar. Estar no forno, estás... Estou no forno que... Por qué? O forno é a túa vida, verdad? Ti no Pois a verdad que a forno gustame moito. Gusta o forno, verdad? Sí, sí. Que é o que máis te gusta Tanto fornear? como a ti os festivales. Que é o que máis Exactamente. me gusta fornear. Sí. Ostras, creo que é unha pregunta que poucas veces me fixeron. Ves? Pois mira, é que eu fago preguntas. Pois mira, creo que a masas, a min gustame moito as masas de pan, a panadería. Entón, eso gusta moito facer pans así, arrollos así. Buah, sabes que estaría guai? Pero gustame o forno de leña de casa. Buah, eso é unha maravilla. Podemos facer un día un programa de pans. Tamén, sí, Entón, sí. fornear o pan que ti queires. Pero podes vir un día onde a min ás 7 da mañá e facémolo. E eu que o das 7 da mañá levo mal. Porque para ir hasta Berín teño que baixar de Santiago 2 horas, complicado. Complicado. Bueno, ven pa comer entón. Fáiseme complicado. Casi Eso xa é outra cousa, non? Si é para Ven pa comer, sí. Invitas? Mira, Invitas? invito, como te vou invitar, vale. home? Veña. Mira, esta é unha masa quebrada, vale? Ah, ti xa te has feita. Mira, 110 de manteiga, 50 de azúcar, Vale. 235 de fariña e un ovo. Un pouquiño de sal, se queremos. Como E fixo amasar. Xulio, que lle botou unha E xa está, pizquiña, sí. vale. Pero a túa, sin embargo, non leva chocolate. No, neste caso non leva chocolate, non. Vale, diferencias. A ver, vamos a facer o mismo. Vale, entón, eso é o que vas meter no forno. Isto vou meter no forno, sí. Canto tempo? Como é moi finiño, vale? Sí. O que vamos a meter uns 10 minutiños a 180 grados. Que son queres? Quero un galo, veña. Un galo, veña. Un galo Aí aquí vai. para a nosa querida Begoña. Vale, vexo que por aquí estás facendo un caramelo, non parece? No, vou facer un caramelo Vas facer agora. un caramelo. Sí, mira. Voulle botar Ah, vale, pensei que estabas facendo o aí. azúcar, Vale. vale? Que son uns 130 gramos de azúcar. Estaba a sartén quentiña. Ostras, que E rápido. vamos a botarlle agora Guau. un pouquiño de auga, vale? Guau, que pasada. Para que Xa estaba vaya quente. collendo. Sí. Ui, Vale. ui que se queima. Non se queima, Ui, que se queima. cañotas, que va. Ui que se queima. Vamos deixar que se faga. É que está collendo un... Xa está colle collendo unha rápido cor, porque- mima. Porque Tiñas fervendo ese. este programa é rápido, senón... No, sí, estaba fervendo ese, Entón, vamos a deixar que se poña así, dun color que sea pardo, que non sea moi... Sí. Moi escuro, non? Moi Que non se quede moi escuro, sí. E vamos a usar manteiga Ajá. e vamos a usar nata. Entón, vamos a baixar un poquinho o lume para que vaya un Vale. poquinho máis despacio. Vale? Ai, Así. vamos meter ao noso convidado de hoxe, por si non vais a queimar eso, e quería que o vise. Así que pase, por favor, ao noso queridísimo Manuel de Rianxo. Un aplauso para él.
benvido, Manuel. Gracias. Benvido. Hola. Vamos ver que é o que está facendo Begoña, porque creo que é bastante interesante, porque creo que querías facer un tof, non? Estou a punto a picar de faro tofe. Teño aquí o... Quería, sí. Moi ben, empeza ben, Manuel. Gústame. Paroume cañotas, non xa o tiña rematado, xa o tiña feito. Bueno, Entón. botei un poquinho de auga, un poquinho de azúcar, uns 120 gramos de auga por 30 de auga, perdón. 120, exactamente, 120 de azúcar e uns 30 gramos de auga. Ahora voulle botar uns 50 gramos de manteiga. Vale. Así. Como pesan os cociñeiros. Verdad. Son alquimistas coa repostería, Entonces así un pouco, bueno, daquela maneira, non? Non nos levamos ben. Sí, por que non? Entre cociñeiros ou cos matemáticos, físicos, químicos e demais? Non, os pasteleiros pesamos máis. Os pasteleiros... Non empezamos tanto. O sea, dentro de... Porque os pasteleiros son cociñeiros tamén, evidentemente. Ti eres cociñeiro. O sea, perdón, pasteleiro de... Un pouco de todo. Faz un pouco de todo. Sí. E, entón, aquí podemos liar parda. E agora Aquí podemos liar vou parda. integrar uns 50 gramos de nata. Vale. Sácala do lume porque... Saco do lume, sí. Para que non siga cociñando, sí. Xa me vale, sí. Entonces, ahora vamos deixar que vaya collendo corpiño. Bueno, Manuel, ti dices unhas directrices, unhas tips, como dirían hoxe en día. Sí. Uns tips, pero non sei que agardas do que poden facer con eso que ti dixeches, porque evidentemente a túa torta non a poden facer, pero que crees que poden facer co que ti dixeches? A ver, co tempo que teñen non poden facer moito. Xa. Pero vamos a ver que sai. De todos os xeitos, se necesita maxia televisiva, eu aplico ya. Sí. Eu aplico un pouco de maxia, sin problema ningún. Vai facer falta, Vai facer falta. Vai facer falta. Bueno, vamos ver que é o que fai don Xulio Mato, A ver veña. que fai, Arrímate aí a Xulio e que che conte. Moi Que che boas, conte. benvido. Grazas. Pois mira, Que estás a facer? eu teño azúcar, 250 gramos de azúcar, 5 ovos e agora 2 culleradas de cacao tamén, porque vou facer esa especie de flan inventado por min, nin é parisien nin é nada, que vai ir encima desa masa crebada ao forno, vale? Manuel, Dígame. mira, eu vou te dicir unha cousa. Xulio non é que sexa o mellor reposteiro que temos no programa. Non, nin de lonxe, Malo non é, o que pasa é que non lle gusta moito. A repostería sufre Sabe o que un pouco. pasa? Que? O do norte daño o aire, Sí, entón a veces... sí, creo que non ti crees que... E agora voulle botar... Xulio dá igual. Bote, As noces, entón, vale. un pouco de noz, ponte para aquí. Bote aquí Mira, un pouco de noz. 200 gramos de noces, 250 de azúcar e 5 ovos. Levaba frutos secos, verdad, Manuel? Sí. Pois aí está. E chocolate, pois aí lo fruto está. seco sí, pero fruto seco non. Fruto seco. Pero eran moitas, ó. Era moitas noz. No, é que eu pedín, que conste que eu sempre pido un montón de variedad, pero solo me traen unha, eh? Claro, ahora a culpa vai ser do programa. Ahora a culpa vai ser do programa que Xulio non faja ben a Hombre, claro. repostería. Non hai presuposto. Non hai presuposto, orzamento, aí. non nos chega. Pero bueno, mira, entón, agora o ideal sería, bueno, eso sabelo ti ben mellor que a min, isto telo xa forneado, vale? Vale. Uns 10 minutiños, pero o que vamos facer é meter toda a vez para conseguir, para pedir esa maxia, vale? Vale, Que pasa se facemos isto así na casa? Que nos vai quedar a masa máis cruda. vale. Vale, o ideal sería darlle 15 minutos máis ou menos de forno a uns 170-180 graus e despois sacalo e botar isto encima. Vale? Chega o momento no que lle teño que preguntar a Manuel das dúas receitas, do que ti biches máis ou menos das dúas receitas, porque biches non te me escapes para atrás, No. do que biches das dúas receitas, cal crees ti que pode ser máis interesante para o teu padal? Se nos ceñimos a receita, a de Begoña. Bueno, Se nos ceñimos. claro, Se non nos eles non se ceñimos, poden ceñir a receita, non se poden directamente, pero bueno. seguramente que nin aprobaron. Ai, quen sabe, quen sabe. Non creo. Despois preguntamos, iso. Sí. Bueno, despois preguntamos. De momento vou te mandar ao sofá dos sufridores e despois chamo, vale? Grazas. Un aplauso para Manuel que está connosco na Volta do Prato. E ven nos traer a súa torta San Ramón. Ai. Bueno, despois ir ao forno. Xulio Mato creo que quere ir ao forno e xe me está aquí. Sabes cando tedes un mosquito? Pois é el. Forno, Ese forno, é o al mosquito. forno, como? forno, Forno. forno. A ver, vamos Bueno, aí. aquí Canto tempo? iría uns 170 graus durante 30 minutos, vale? 170 graus, 30 minutos. Eso xa sabes, falamos sempre o mismo, dependendo do forno, Sí. De como- Ela pediunos un galo, ti que queres? pois é unha galiña. Un pavo. Un pavo. Xa un pavo. No, galiña non. Pa que me preguntas se me das o que queres, ti? Bueno, exactamente o que quero eu, non. Creo que imos ir a Taboiro, que por ali é onde consumen esta torta San Ramón. Noelia, que tal? Boa tarde. Hola, boas. Estánme dicindo que ti eres a única, exclusiva, autorizada,
ou a túa pastelería, na que podedes vender a torta de San Ramón. Así é, así é. Ahora estou falando cunha institución, Estou falando cunha institución. Entre Manuel Mastí tedes a exclusividade absoluta. A verdade é que sí. Bueno, que tal? Véndese moito? Moitísimo, é un produto estrela, sí, señor. Sí, sobre todo no verán, os turistas. Pero, bueno, a xente do pobo que xa conoce, sí, sempre repite, Entón, a xente que vende fora tamén sabe da torta, non? Chama a atención. Sí, porque está anunciada no cartel de Arousa Norte, como a tarta típica de Boiro de San Ramón. Claro, é que unha boa promoción sempre se nota. É así. Home. Bueno, por que crees que lle gusta tanto á xente? Porque algo especial terá. Eu sei que non nos pode dicir a receita, pero que é o que lle gusta á xente? Cal é o kit que fai que lle encante? Eu creo que é a mezcla de todo. É unha combinación perfecta. Os froitos secos, o chocolate, o tofe, non? Aí. Claro. É que estáseme derretendo a boca, de verdade que quero... Non nos podes mandar un par delas para comer nós aquí? Non perderas, Sin vas problema, probar unha versión. sin problema Vas probar ningún. dúas versións. Ou traeles un día, que as trae un día. Pois sí. Non? Nós pagámoslas, se queres, Non hai Non problema facía ningún. falta. Sí, como a min os frutos secos. Nós pagámoslas, para Xulio non hai cartas, pero para ti sí. Bueno, un bico moi grande, moitas grazas por chamar, e que se vendan moitísimas, vale? Gracias a vos, chicos. Veña. Que vos vaya ben. Chao, hasta logo. Chao. Xulio, non sei que che pasa, que estás movendo a mesa. Porque estou traballando aquí. Dalle a mesa para atrás, meu home. Estou traballando aquí o fondant. Dándolle a mesa, Estou preparando a decoración da miña torta. Medo me dá iso. Vamos a contar, mientras tanto, cousiñas a Galicia. Señoras e señores, a torta de San Ramón ou San Ramóns é a sobremesa máis representativa do Concello de Boiro e, por extensión, da comarca do Barbanza. Está na carta de moitos restaurantes da zona e servida fría. É unha auténtica delicia. Esta torta débelle o seu nome a San Ramón de Bealo, patrón dos parturientes, ao que se lle rende culto cada 31 de agosto dende hai máis de 260 anos cunha romería campestre declarada festa de interese turístico de Galicia. A súa receita exacta é un segredo, pero nós hoxe atrevémonos cunha versión libre, que esperemos sexa do agrado do noso experto convidado. Os ingredientes de momento témolos: masa crevada, flan, chocolate e froitos secos. Seremos quen de replicar este doce. Tomade nota e intentádeo con nós. Tedes un mes para ir perfeccionando a receita. Xa sabedes que, como sempre, onde estará? En @voltascoprato, que é onde están todas as receitas que facemos neste programa, incluída a de hoxe, día 31, que estará, Vamos con Begoña Vázquez, a ver que nos conta. Falei tanto que salivei. Pensando na torta, sabes? Buah. Madre Poñeme mía. malo, Poñeme malo, en serio. Que che pasa aquí? Xa está a alarma saltando. Por que isto a min quéreme mal? Quéreche mal? Quéreme mal. Mira, está apagado, teño tofe xa frío. Ostras. Mira, ves? Vale. Buah, que boa pinta. Podo probalo? Sí, vouche dar un pouquiño. A ver. Ves que está montado? Deixei non friar. Que cremoso che quedou, Claro, porque deixei non friar e por montei un pouquiño cunha varilla. Que Mira. rico. Vamos a facer agora Quedouche moi cremoso, o ganache. Vale, que facemos? Deixamos a nata quentar. Vale, temos aquí 200 de chocolate, dun 52%, máis ou menos de pasta de cacao, vale? De cacao. Exactamente. Por que ten que ser así, dun 52 máis ou menos? É mellor. É mellor, sí. Xa está. Pero é mellor, non me vas dar unha explicación, só me dis que é A min mellor. gusta máis a partir do 50%. Vale, porque lle gusta máis a partir do 50. É unhos 200 gramos de nata que vamos ir incorporando pouquiño a pouco. Para que derreta tamén ese o chocolate, para que ¿no? vaya derretendo, sí. Non vai ir ao lume despois. O sea, que xo vai derreter o propio calor da nata. O que vamos a engadir é esta nata, vale, pouquiño a pouco, ves que se vai xa Sí. derretendo. Vamos a engadir un pouquiño de flor de sal, vale, de escamas. Que é flor de sal? Sal en escamas. Vale. E vamos a engadir a manteiga para o tema do brillo, vale, que quede máis cremoso. Escoita, podías decir sal en escamas, en vez de flor de sal. Saliume así. Foi por técnica. Cando se pon técnica... Bueno, Irmán. sal. A ver, podemos botar tamén un poquinho de sal gorda, que xa está. Non pasa nada, se non temos... Ao final... Mellor queda esta. Pasaches de flor de sal... Claro, pero, a ver, mellor queda esta. A sal que esta. tar na casa, bótalle. Mellor queda esta, pero son tes que vas facer. Hola, pois que rápido se derrete. Tú seguro que tes para as chuletas. No, que guai. Derrétese moi ben. Moi ben. A crema ten moi boa pinta, eu non lle dixen á xente da casa o teléfono, aínda que chaman igual 664-483419. Chamade a voltas co prato porque temos cousas que regalar. En concreto, 50 euriños dunha vez e 50 doutra. E para iso teño que ir con Xulio, porque a pregunta é del. Vamos alá. Xulio Mato.
Que é isto? Un cocho. Que guai! Un cocho este e outro. Pero escoita, vira o cocho para que se vexe ben na casa. Vira a cara aí. Mira. Mira que cochazo, eh? Mira que cu, Mira que cochazo. Mira que cochazo e mira que cachaza. Mira. Escoita, esa cacheira está moi ben feita, Ah, que sí. Fixen eu. Criterio, clase, elegancia, aí ustedes. Don Xulio Mato. Esta é de Begoña ou non? Ese é de Begoña, pero vou O teu tamén, o teu tamén. supoñer que é o O teu meu. tamén, están soando os dous, pois veña. Pois vamos a abrir. Vamos ao A fondo. ver se está Imos alá. esta torta. A ver como que, está bueno, como é maxia, xa non vai queimar, vale? Vale. Como fixemos Aí máxia está. televisiva non queima. É así, é Claro, así. xa temos. Entón, agora que vou facer, aquí teño esa cremiña que comprei, Sí. vale? Que a puxen ao baño de María. Vale. E agora vamos a facer unha cobertura, unha parte, vamos cubrir toda a parte de arriba e vamos facer o equivalente ao glaseado que falaba Manuel, pero versión de un glaseado de supermercado, por decir unha maneira, vale? Mala pinta non ten, Manuel? Tú non vendo aquí a mala pinta de momento non lle vexo, Non vai ser, seguro A ver, que a non ver. vai ser a creación de Manuel, pero... Gústame porque Manuel di... A ver. A ver. Non sei que pinta o cocho en riba da torta, di. Cocho vais estar bañando, Manuel. O cocho é como se estuvera... É como se fora unha charca. Rebozándose, non? Eso, Sí. Pois veña, vamos dar os 50 euriños ou intentar dar os 50 euriños. Que tipo de masa fixo hoxe Don Xulio Mato? Unha masa crevada. Fixéxelo ben, como? Crevada. Moi ben, 664-48-349, fixadevos o porquiño como está gozando, Está desfrutando na torta de Xulio Mato. Está encantado aí, así. Podría ser eu. Aí Sí. metido, Pois sí. Buah, que ben estaría. Se fora unha obra non estabas ti traballando. Mira pa aí. A ver, Begoña, vou contigo. Como estás? Moi ben. A ver. Voulle meter agora nas mangas as miñas cremas. Por que tes Mira, tantas cousas? Vas a top, hoxe. Non vou a tope. Sí. Non. Tú líaste a falar e despois tardo en emplatar. Non me lías agora. Hoxe non me lías. Non me lías. Eu xa estou contento, xa gañei unha comida. Vai invitar, así que... Polo resto... Mira, Xa vou son usar isto, un pouquiño desta crema Buah. para a miña base, vale? E por vou meter na neveira Para que quede máis para sólido, non? que me quede máis sólida, sí. Mima. Fixaches tanto para poñer só eso? Bueno, a ver, porque isto é en plan fino. Escoitad, Despois non é podes- broma. podes levar. Chocolate, crema de chocolate, para enterrar, fixadevos para enterrar e ponlle... Pero cantos somos? A ver, cantos somos? Estás facendo dúas. Claro, estou facendo dúas, pero por monto máis. Sí, o que bueno, pensas? nunca montou nada para o resto. Nunca montou Mentiroso. nada. Vamos con Xulio que vou repartir cartillos. Anda, o pobre Xulio aí. Dalle que dalle. Veña, vamos alá. Xulio Mato, Sí. como estás? Estou aquí cerrándolle aos porcos. Vamos a repartir cartos. Ángeles Berteixo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben. A ver, eres larpeira ou non? Moi larpeira. Boa, pois hoxe aquí o Xulio estáse pasando de larpeira. Está tan larpeiro que hasta ten un coche comendo aí dentro, Víchelo. Que che parecen as tortas? moi boa. No, ten que estar moi boa, sí. Que che parecen as tortas? Ai, bueno, que me dera estar aí. E oiches, a San Ramón probáchela algunha vez ou non? Non, nunca. Pois xa sabes o que tens que facer, ir a Boiro. Sí, Hai que ir a Boiro. porque aquí non vai topar o sabor original, Aquí, no, claro, tens que ir a Boiro, veña. Por 50 euriños, Ángeles, que tipo de masa fixo hoxe Xulio Mato? Masa crevada. Moi ben, dixo ben, Sí. Dixo ben. Moi ben, Ángeles, moi ben. Moi ben, estuveche super atento ao programa, que iso é o que me gusta a Home. mí. Moi ben. Pois, Ángeles, mandamosche un bico moi grande e xa sabes que podes vir cando queires, e se non vai a Boiro comela. Vale. Vale. Un bico para vos. Gracias. Veña, hasta loguiño. Chao. Adiós, Chao. graciñas. Que? Pois, estou rematando, Sí, Sí, ahora voulle poñer un laciño. se o topo. Aí o tes. Aquí o Bueno, tengo. pois mira, mientras tanto, sabes que podo facer eu? Falar con Manuel. Pois sí. A ver que dices A tú, ver a torta. a ver se non me pon moi verde. A ver se lle convenzo lazo, porco e demais. Veña, vamos con Manuel, que está con nosco aquí. Ai, chocolate. Vou pasar por diante túa, vale, que non che parece, Por que non lle favor. parece mal. Ai, a ver, que che parece? É feita ou desfeita o que están facendo? Bon, Bueno, imos a esperar a probar. vas a esperar a proba, non? Sí. Como din así, verdade, unha proba. Sí. Sí. Pero bueno, hai cousas que non che fixeron moita gracia. Non, de momento non
Non tes unha opinión formada. Imos a esperar. Cuidado, É duro, Sí. Vai ser duro, És profesor, non? Sí. Entendo que de repostería. Sí. Eres así tamén cos alumnos? Mais. Mais cos alumnos. Si queres podes mandar saúdos, Un saúdo a todos. Un saúdo a todos os alumnos e alumnas de Manuel, xa sabedes que, bueno, nós intentamos amainar, pero ás veces... Se non hai... Non é. Si é defecto de formación xa... O animal non... É así. Cando un está suspenso, está suspenso. Sí. Non hai maneira. Eu non sei, Xulio, se con ese porquiño chegará ao 5.0 ou quedará no 4.9. Habémolo ver. De todos os xeitos, chamo ten 2 minutiños, vale? E vas probar. Moi ben. Un aplauso para Manuel, que está connosco. Unha volta co prato maravilloso, coa súa receita ou parte dela. Ven, vamos a ver. Espera, non me digas que estálle poñendo parasol. É un spa. Estálle poñendo parasol ao seu spa do porco. Podemos chamar o spa do porco? Sí, Os porco spa. Porco spa. Sí, eso fai unha canción de verán, Eso fai unha canción de verán. De verdade, si vedes isto, Galicia, o porco está... Seguro que San Ramón levanta a cabeza. Moi ben, Estou alucinando. Está moi ben. Non sei como o que verá aquí Manuel, pero realmente... Mira. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, por favor, porque é unha maravilla o que está facendo no día de hoxe. Un aplauso para él. Manuel, por favor, Manuel de Rianxo, levántate, porque chegou o momento de probar. Tamén outro aplauso para Manuel, que está connosco no Voltas co Prato. Ven por aquí, meu home. Ven por aí. Mire, ponte aí na zona de probar, xa, aí nesa esquina. Na zona de probar. E Begoña, a ver como está. Ostras, o de Begoña é finura, Sí. O de Begoña é finura. É finura. Isto vino o vernos pola noite. Sí. Entre saías. Pois Manuel, cando queiras, vai probando, que nós, mentras tanto, vamos repartir cartiños. Ti vai lle dando... Probar por aquí. Señoras e señores, que lle engade Begoña ao caramelo para facer un toffee? Nata e manteiga. Estás segura? Segurísima. 664-4834-19. Nata e manteiga. Nata e manteiga, sí. Xa está. 50 euros, aí está. Pili de Pontereas, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Eres larpeira? Larpeira son, e miro por sempre. Bueno, vale, eres como a min, entón. A mí tamén me gusta moito as sobremesas. Veña, por 50 euros, que lle engade Begoña ao caramelo para facer un toffee? Nata e manteiga. Moi ben! 50 euros que van para Pili de Pontereas. Pili, xa sabes que podes vir cando queiras, Moitas gracias. Vale. Veña, un bico grande. Vale. Un bico Vale. grande. Chao, chao. Hasta luego, chao, chao, chao. Mi macho, es que dame medo a min, non me está xulgando, dame medo a min. Bueno. Vamos alá. Imos. Manuel de Rianxo, quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Bueno, para empezar, están bastante ben. Bastante ben, é mellor do que eu pensaba que iba a dicir. Están bastante ben, pero hai peros. Hai peros. Sí. Pero bueno, vamos a deixalo para despois, fora de cámaras. Entón, damos resultado. Quen gaña o programa? Begoña. Begoña Vázquez, vencedora! Con esa copilla de aquí